Bueno, as xentes deste proxecto, como sabedes, en Gondomar, neste auditorio, hai unha importante actividade cultural. Non só hai unha actividade referida ao teatro, ás actuacións de bandas, casi todos os fines de semana hai algo neste auditorio. Non sei se vos fixastes a placa antigua de cando se inaugurou, é do ano 1999. E, bueno, dende logo nos, o Concelleiro de Cultura que está aquí con nos, Nacho, pois se preocupa de ter esa actividade viva e que case, o que digo, todos os fines de semana ter algo, algunha representación teatral, un concerto, incluso cine, incluso tivemos, non fai moito, o Ponte na Escena, moita actividade. Bueno, a partir desa actividade, pois, digamos que o Concelleiro de Cultura, Nacho, pois insistiu en que quizáis había que darlle unha volta ao auditorio, que non se estaría de máis. Bueno, do 99, un certo aire non lle vería mal. A partir desde aí, pois, empezamos a falar, en principio, co secretario xeral da Consellería de Cultura, Anxo Lorenzo, que está hoxe con nós. E, bueno, lle transmitimos a nosas inquedanzas o que nos pensábamos que pasaba no auditorio, o feito de ter esa actividade cultural tan, creemos que, polo menos, importante, dende logo, e numerosa tamén. E que creíamos que era bo que nos axudaran a, pois, bueno, a ter un auditorio máis formal, vamos a decirlo así, non? Bueno, recolleu as nosas verbas, recolleu o noso sentir e, por suposto, trasladou o conselleiro, que a súa vez tamén recolleu o noso sentir e, bueno, o levou o Consello da Xunta e entre todos, pois conquerimos ter unha subvención por parte da Consellería de Cultura e unha aportación por parte do Concello para facer esta mellora do auditorio que hoxe inauguramos. Como sempre, tes un proxecto enorme, pero tes unhos recursos limitados. Bueno, nos acoplamos a ese recursos e con ese recursos fixemos o que poidemos, que esta reforma. Agora nos queda pendente facer outra pequena actuación, que aquí no propio escenario, que contaremos, ou así está pactado, temos a subvención concedida, coa axuda da Diputación de Pontevedra. Cando se plantexa se unha inversión en estes tempos nun espacio cultural, nun auditorio, é boa ou é mala, pois hai opinións para todos os gustos. Calquera pode opinar sobre isto. De feito, hoxe en día todos opinamos. Eu creo que isto, igual que o apoio ás asociacións culturais, aos organismos culturais, ás empresas culturais, a quen se dedica a cultura, é unha parte do mecenazgo que ten que facer a administración. E nós, dende logo, donde o Concello de Gondomar, tentamos sempre que nos é posible facer ese mecenazgo e deixar recursos para potenciar a cultura. E un deses era, en este caso, facer esta mellora do auditorio. O Concelleiro de Cultura, Nacho, Ignacio Troncoso, Nacho, quizáis foi a semente que impulsou o que os estemos aquí. Quizáis nos supo transmitir o que él cree que deberíamos, o que precisamos en Gondomar. Pero, sobre todo, moitas gracias, Nacho, por a intensa actividade cultural que organizas, que programas e as colaboracións que tes con todas as asociacións culturais e con todo o mundo relacionado co cultura. Gracias, Nacho. Para faderos realidade, tamén nos apoyamos en outros concelleiros. En concreto, fundamentalmente, o concelleiro de Vías e Obras, Suso, Jesús Salgueiro, e o concelleiro de Servicios, Carlos, gracias, señores, por rapidamente estar con nós para as detalliños eses que fan que as cousas, aínda que non se noten, estén ben, pois estén feitos. Gracias, señores. Por suposto, o persoal do Concello, hai un persoal administrativo, tiñamos que facer unha primeira fase da obra no ano pasado, había que correr na adxudicación, había que facer esa parte de obra,
Bueno, pois o persoal do Concello Administrativo e técnico participou activamente en ese momento, no momento final tamén. Moitas gracias a eles. Bueno, podo citar ao arquitecto que estamos aquí con nós, a interventora, a técnica de administración xeral e a outros que participaron. Moitas gracias a eles tamén. Arquitecto, proxetista e director de obra, que captou. Eu sempre dicen que o arquitecto que triunfa non é o que fai a casa máis bonita, sino o que é capaz de entender o que quere o cliente, ou digamos o propietario da casa, ou neste caso nós, quizáis Nacho, eu mesmo, pequena parte, que foi, entonces o fai ben cando é capaz de captar a idea que el ten, que este caso, pois Nacho, é un pouquiño, pois supo captar a idea, o uso do edificio, non? Sabedes que este edificio está compartido, realmente temos auditorio, temos conservatorio, incluso temos un almacén, unha zona de vías e obras aí abaixo. Pois bueno, facer ese reparto que realmente no que consiste a obra, pois o proxetista director de obra foi quen de facelo. Moitísimas gracias, Rodrigo Portanet, Rodrigo, gracias. Unha labor importantísima ao contratista, Dantas. Dantas, teño que decirte, pedirte perdón, sei que te chamas Dantas, non sei máis. Moitas gracias. A verdade é que pelexou cos números, pelexou con todos, pero bueno, hoxe, gracias a él, está aquí, feita esta mellora unha realidade. A él e a todos os seus colaboradores, moitísimas gracias. Por suposto, hai un auditorio primixenio a quen o fixo posible. Se mirastes aí a placa, daquela se fixo con a subvención da Diputación, sendo presidente Abeledo e alcalde de Gondomar, que non sei, sabía que iba a vir, pero non sei se ao final está por aí, Ramón Sestelo, non 99. Moitas gracias a eles, porque fixeron a primeira parte do auditorio. Gracias. E, por suposto, a todos os que estades aquí, as asociacións culturais, que, por certo, tivemos unha resposta importante de moita xente dicíndonos se podían vir, se non podían vir, pero bueno, eu quedei sorprendido, gratamente sorprendido por eso. Todas as asociacións culturais, bueno, colectivos relacionados coa cultura. Por suposto, a banda de música de Vicios que estamos aquí nos van a amenizar con un pequeno concerto. Moitas gracias, señores e señoras. Bueno, hoxe un día de ledicia, xa me estou enrollando demais. Conselleiro, a consideración do Concello de Gondomar, a todos vós, moitas gracias por estaros aquí e compartir con nós esta ledicia. Gracias. Thank you.